O Estadio da Alta será escenario os días 26 e 27 de maio do primeiro torneo solidario Fútbol 8 Concello da Pobra do Caramiñal para categorías Benxamín e Alevín. O cartel de equipos para a cita xa está prácticamente cuberto, preto dos 50, sumando as dúas categorías. Entre os clubs confirmados, moitos de renome, como poden ser o Porto de Portugal, o Rayo Vallecano, o Sporting de Gijón, o Valladolid, o Sestao, o Baracaldo ou o Deportivo da Coruña e o Celta. Tamén se contará coa participación de boa parte dos equipos da comarca e tamén do resto de Galicia. Á fronte da organización deste torneo solidario, Julio Mariño, gran coñecedor e amante do mundo do fútbol base, con ampla experiencia á hora de organizar este tipo de eventos. Del foi a idea de celebrar este torneo e del partiu tamén a idea de darlle un fin solidario. Todos os beneficios que se obteñan irán destinados á Asociación Española contra o Cancro. Na iniciativa, Mariño logrou involucrar tamén o xogador ribeirense Adrián Armental, actualmente nas filas do Racing de Ferrol na segunda B. El será o padriño do torneo. Dende a organización quixeron destacar a boa acollida que está a ter o evento, especialmente nas empresas e negocios hostaleiros da zona que colaboran con el. Tamén agradecen a colaboración do Concello da Pobra, a Federación Galega de Fútbol e a Secretaría Xeral para o Deporte.